Tamén vos quería pedir outro aplauso para todas as mestras e os mestres que estiveron cuidando de todos nós durante toda esta xornada. Outro aplauso moi grande para os profes e as profas que organizaron esta actividade. Gracias, chicos. E por último, un forte aplauso e tamén as nosas e as súas disculpas por culpa de que o habituallamento chegara un poquinho tarde. Un forte aplauso para os membros da AMPA que esta mañá axudaron ca froita, ca auga. Dito isto, imos empezar a entrega de medallas e diplomas. Vale? Empezamos polos máis pequeniños, pola categoría chupetín. Vamos ir chamando un a un e se van pasando por aquí. Vale? Vai. Veña que só se escoita a súa vitora. Vamos a aplicar os aplausos. Entrega as medallas a súa titora Ana. No segundo posto, Lara. O segundo posto é para Raúl. E o primeiro posto é para Daniel. Un fortísimo aplauso para este